O Atlético e o Chantada B empataron a 2 goles no agardado derbi da fin de semana en Chantada. Coñeceremos a crónica de ambos equipos, pero comezamos pola visión do adestrador Atlético, equipo que xogaba como local e que ve neste empate un resultado xusto. Foi un partido como pensábamos, difícil, disputado, as sensacións non son malas, evidentemente vimos que hai cousas que mellorar, pero bueno, foi o primeiro partido, un partido quizáis no que o factor máis importante fora a ansiedade, e bueno, xa pasou, un puntiño, e sigue traballando nese aspecto. Foi un partido especial, era contra o Chantada B, todos sabemos que bueno, é un derbi local, a xente coñécese, é un partido que se afronta con moitas ganas e con moita ansiedade. Como foi este primeiro partido? Pois eu penso que no que nos toca a nós estuvo un pouco marcado polo estado anímico. O estado anímico neste partido propiciaron os goles. Quero dicir, os primeiros 15 minutos o partido comezou máis ou menos igualado, pese a ocasión que tivo Efrén, o partido estuvo máis ou menos equilibrado. A partir de que marcamos o gol, que debe ser máis ou menos no minuto 15, nós xa fomos os donos do partido, tendo o balón, xerando un fútbol interesante, o que dá para pensar no potencial que ten este equipo. En canto nos marcaron un gol nunha xogada, vamos a decir, desafortunada en defensa, despois dun par de despexes desafortunados, o Chantada B impuxo a súa maior envergadura na área e conseguiu empatar o partido. Aí xa nos parece que nos viñamos un poquinho abaixo, por eso digo do estado anímico do equipo. Despois, con un enfrontámonos contra un Chantada B ben ordenado, cunha maior envergadura, e aí costábanos bastante encontrar o noso sitio. A segunda parte comezou máis ou menos polo mesmo camiño. En canto recibimos o segundo gol, fúmonos a polo empate, pero fomos con máis corazón que cabeza. Dun derbi intenso, dun derbi, sin moitas ocasións, sin contar as do balón parado, pero un derbi intenso. O míster recoñece que este ano o Atlético será un equipo competitivo que se completou co que lle podía faltar. Nós estamos moi contentos polo tema de que fai 2 anos non sabíamos exactamente como iba a ser o futuro do Atlético Chantada, porque éramos xente moi veterana, e claro, non ter tampouco categorías inferiores, pois sempre dudas de como será o futuro, pero bueno, conseguimos rexuvenecer o equipo e ademais de conseguir rexuvenecelo, contamos con xente de calidad, xente nova e de calidad, e iso para nós é un alivio.